acendemos luminarias para saltalas en busca dunha limpeza e dunha protección. Queremos afastar o mal de ollo, os malos espíritos, conseguir boa sorte e desprendernos daquilo que necesitamos saldar dunha vez por todas. É un ritual de purificación, de fechamento, de punto final. En Galicia sáltanse as fogueiras un número impar de veces e bérrase meigas fora. Aquí é onde aparece outra das numerosas distorsións favorecidas polo cristianismo, identificar as meigas co mal. As meigas eran mulleres que abeiraban coñecemento e que estaban profundamente conectadas coa natureza. Os homes temían que as meigas ameazasen o status quo tan perfectamente deseñado á súa medida e privilexio, pois era un perigo que elas sentasen precedente de que outra vida era posible para as mulleres.